O pasado mércoles, no GP de Lugo, vivimos unha das carreras máis emocionantes da Fórmula 1. Con Juan representando a Ford e Maneiro a Ferrari. Tras esta emocionante carreira, houbo un largo proceso de formación, dende unha programación con Arduinos moi complexa ata unha proba de motor. Os enxeñeiros correspondentes a cada grupo realizaron unha gran cantidad de deseños. Estos, máis tarde, serían pasados a formato digital, isto para a impresión dos aleróns frontais e traseiros, e envialo á cortadora láser. Increíble diseño do Ferrari. Tamén foron sometidos a un proceso de ensamblaxe que pasaron con facilidade, gracias á súa maña. Para o funcionamento precisouse unha calibración a cal os dous lograron pasar, tal vez un deles con máis dificultades. Sí, probablemente pola distribución do peso de Ferrari. Así rematou o proceso de formación, quedando un Ferrari un coche rápido e estético, Ford un coche pequeno e efectivo. Agora damos comezo á repetición da carreira. Quen será o gañador? Sí, a miña baza vai pa Ferrari.